Buenas noches, le damos la bienvenida a una nueva propuesta de Foro La Región. Hoy tenemos como ponente invitado a José Benito, que viene a presentar su libro, que es fruto de un proceso de muchísimos años, más de 30 años, en donde empezó con esta idea a elaborar en su cabeza, que empezó a investigar y bueno, y al final, fruto de un trabajo colectivo y doméstico, como dice él, pudo lograr este libro que hoy está presentándonos a todos nosotros. Para presentar y acompañando la ponencia del día de hoy, tenemos a Manuel Seoane Feijó, que es un arquitecto conservador de la Catedral de Orense desde 2007, profesor de Teoría y Práctica del Diseño en el Instituto Antón Faílde, medalla Manuel Gómez Román 2016, compromiso con la arquitectura y patrimonio y el territorio gallego, Premio Grande Área por Construcción en la Arquitectura 2016 y 2018 y miembro del Patronato del Museo Etnológico de Limia, miembro del Centro Cultural Popular de Limia y miembro del Grupo Arqueológico Louco. Una persona muy vinculada al patrimonio y a la arquitectura. Bueno, pois moitas grazas por acompañarnos aquí na presentación desta magnífica obra de José Benito Reza e sobre todo gracias a José Benito por permitirme estar con el hoxe aquí e facer un pouco de presentación do que el vai contar. Cando unha tarde de inverno do século pasado, dun final dun inverno, eu andaba por a serra de paseo e ante min apareceron de repente, iluminadas por unha raiola que se colaba entre as nubes e se reflexaba nun desxelo, unha nevada que xa había tempo que ocurrira, e cando apareceron aquelas ruínas ante min, foi unha visión magnífica de que recordo sempre. Naquel momento eu non coñecía a José Benito Reza e non sabía que aquel lugar nos iba a unir aos dous uns anos despois. Uniunos efectivamente na recuperación, na ilusión da recuperación da aldea abandonada do Salgueiro, en pleno parque do Xurés, e despois tamén nos uniu na decepción que sentimos por ver un segundo abandono daquela aldea, porque, bueno, parafraseando un pouco a Blaise Pascal, a política ten razóns que a razón non entende. Posteriormente, no ano 1999, foi justamente cando conocín a José Benito Reza na presentación, na posta de largo do que iba a ser o Centro de Cultura Popular do Limia. El viña a arrouparnos un pouco en representación do Seminario de Estudios Telenoveses como presidente do mesmo, e tiñamos tamén a presencia de representantes do Centro de Estudios Camosolamas de Carballiño e do Seminario de Estudios Valdeorrés. Esa iniciativa de José Badás para poñer a andar o Centro de Cultura Popular do Limia, que ao final foi o que editou os 17 números que levamos xa do Leces, do que pensábamos naquele momento que era a cultura, que agora por visto é unha cousa bastante diferente. Naquele momento coñecín a José Benito, como digo, e xa iniciamos unha relación que solamente un par de anos despois coincidimos na mesa da presentación do número 3 do Leces, Antonio Rodríguez Colmenero, José Benito e eu. Recordo que naquele momento eu estaba lendo un libro que había pouquinho que se publicara, que era a Memoria do Pedal. Falamos, recordo, que teño na dedicatoria do libro, de que o camiño de Santiago era un pouco como a Reconquista ao revés, non? Avanzar lentamente cara ao norte, cando a Reconquista foi avanzar lentamente cara ao sur. E recordo tamén que falei da capacidade que tiñan algunhas persoas, como a
Antonio Rodríguez Colmenero e como Xosé Benito Reza de manipular e retorcer o tempo ao seu favor para conseguir facer un montón de cousas e todas ben cando os demais nos vemos limitados a facer pouquiñas cousas. A partir de aí, pois, tivemos unha relación máis frecuente porque coincidimos no Grupo Arqueolóxico Larouco, el como secretario e eu como soldado raso. Esa iniciativa de Antonio Rodríguez Colmenero para levantar, excavar e levantar as ruínas de Aco Escuercuernes en Bande e a ilusión tamén de ser capaces de iniciar a creación dun centro de interpretación que hoxe sigue funcionando, afortunadamente, da Vía Nova, do xacemento e de todo o mundo do exército romano, do paso do exército romano por Galicia. Logo, a partir de aí, tuve a ocasión de ilo seguindo nas súas múltiples publicacións individuales e algunhas colectivas, publicacións que teñen que ver, como decía, con un libro de viaxes, como é o de Memoria do Pedal, do que antes falaba, pero tamén outras máis relacionadas ca súa profesión de enxeñeiro agrónomo, enxeñeiro de montes, como é a de a publicación sobre o macizo central ourensán do 2009, Vivir en Ancares, do 2003, Arnolla, Biografía de un río e de unha ribera, do 2012, outras publicacións que se afastan un pouco desa temática, que son biografías como a do seu conveciño Manuel Curros Enrique, do 2001, ou a de Arturo Noguerol Buján, do 2003. E moitas outras publicacións, como digo, a min gustoume especialmente tamén a súa incursión na narrativa e na novela, non me gustou só a min, porque foi un premio Losada Diéguez a novela Terra Adentro. Bueno, hai un montón máis de publicacións, hasta creo que 14, esta creo que fai a número 15, o sea que como vedes, é un prolífico escritor. A parte, bueno, de colaboracións, como decía, en multitud de revistas especializadas e outras que son un pouco máis afastadas do tema, como a nosa do Letes, con colaboracións no número 5 e no número 15 do Letes. Actualmente tamén leva a dirección da revista Xanela e moitas máis iniciativas culturais. Na súa vida profesional, Xosé Benito Reza, como decía, enxeñeiro de montes, funcionario da Xunta de Galicia, exerceu moitos cargos, entre eles varias xefaturas de servicio na Consellería de Medio Ambiente, como a xefatura de servicio de montes, a de Medio Ambiente, a de Defensa contra Incendios e outra. E foi tamén, durante o goberno tripartito, director xeral de Conservación da Natureza. Nesa etapa, eses cargos permitíronlle desenvolver actividades tan importantes como a ser promotor dos parques naturais do Xurés e do Invernadoiro, a introdución da cabra montesa, reintroducción da cabra montesa na Parque do Xurés, que eu sei que é algo do que se sinte especialmente orgulloso, a recuperación das areiras da Limia, e tamén, evidentemente, a importancia que ten ser o promotor e o redactor da Lei da Paisaxe de Galicia. Todo eso levou a que tivese varios galardóns ao longo da súa etapa, como o ser xuíz honorario do Couto Misto. Perdón. Decía que é xuíz honorario do Couto Misto, é Premio Arrayanos 2015, Premio Antón Losada Diéguez do 2018, Premio Arlequín do 2024 da Federación de Entidades Galegas de Cataluña pola defensa da natureza galega, Premio Oro Azul do 2016 por unha vida dedicada á conservación da natureza, etc. Esa é a miña relación con Xosé Benito e o que coñezo del, e agora, se me dades un pouquiño de tempo, vou contar un pouquiño a miña relación, que tamén ten, a mí faime gracia a miña relación coa capela de San Miguel de Celanova. Para elo vou empezar dicindo a definición de arquitectura que fixo
pois hai xa moitos anos, Le Corbusier, que é un dos arquitectos, seguramente o arquitecto máis influente de todo o século XX, el di que a arquitectura é o xogo sabio, correcto e magnífico de volumes baixo a luz. Así de escueta, sin facer mención a nada que teña que ver coas estruturas, nin co cubillo da persoa humana, nin nada máis, simplemente eso, falar dos volumes e da luz, que é o camiño normal, pero eu son máis concretamente de Laroa, que é un sitio por onde non pasa o Villalón e por onde si pasaba o autoindustrial no seu momento, agora o Castromil, e para chegar a Ourense o percorrido facía por Celanova. E eu, desde o alto do Furriolo, recordo sempre de ver a mole inmensa do mosteiro, que para mí naquele momento era de San Rosendo e non de San Salvador. E o que nunca imaginei é que detrás desa mole tan grande de pedras, molduras e esculturas se agochase o elemento máis significativo e máis importante, un dos máis importantes da arquitectura de Galicia, que é a capeliña de San Miguel. Conto moitas veces que eu non a coñecía seguramente por os fallos que tiña a educación daquele momento. A primeira vez que escoitei falar da cultura castrexa foi xa na Escola de Arquitectura. Xa tivera varios cursos de Historia da Arte e demais, pero nunca escoitara falar, e tampouco da capela de San Miguel, lóxicamente. Logo foi pasando o tempo, e aínda sin acabar a carreira, tiven a ocasión de participar nunha exposición moi grande que se fixera sobre o patrimonio construído en Galicia. Era no ano 1985, algo que por iniciativa de Iago Seara Morales, pois unha exposición que ocupaba os dous claustros do mosteiro de San Domingos de Bonaval e a igrexa, o sea que era unha exposición moi grande en extensión. Decidimos que eu, por afinidade de ser de Ourense, tocoume estudiar un pouquiño os monumentos ourensáns, entre eles, evidentemente, a capeliña de San Miguel, e dime de conta que había, do resto das provincias, casi todos os monumentos tiñan planimetría, pero de Ourense había moitos que lle faltaban. E eu, para non pasar a vergonza, como era o de Ourense, decidime a facer a planimetría de varios dos monumentos. Entre eles, acórdome que fixen concretamente a de San Martiño de Pazó, a planta e o alzado, unha igrexa moi emparentada, tanto por razóns familiares como por razóns estilísticas e de razóns da arte con San Miguel de Celanova. Naquel momento decidimos que por cada monumento, por cada provincia íamos elixir un monumento que representase a toda a provincia. E xustamente o que eliximos para a provincia de Ourense foi a capeliña de San Miguel. Gardo, fíxome moita gracia estes días de buscar e atopar o catálogo daquela exposición, seguramente o catálogo máis grande que se fixo nunca dunha exposición, é incómodo que nunca se fixo, e a lámina que se fixo para Ourense, que a capeliña de San Miguel. Son unhas imaxes de, por un lado están as plantas de todos os monumentos de Ourense e por outro está unhas imaxes da capeliña de San Miguel que aparecían no libro do prerrománico en Galicia de Manuel Núñez. Fíxome moita ilusión atopar isto despois de 40 anos e ver que ainda o tiña por ali guardado entre os papeles. Como vos digo, logo ao longo do tempo, efectivamente, xa que a coñecía e tal, fui tendo moitísima máis relación ca capeliña, visitando en multitud de ocasións e utilizándoa na miña docencia como exemplo para os meus alumnos e demais. Non sei, estou me alongando un pouco demais, co cual casi tiña aquí un par de citas para falar un pouco da luz e do que nos propón Xosé Benito no libro, pero casi vou obvialo, porque seguramente non lo conta ele agora bastante millor. Todas as referencias que ten coa modulación, con esa teima que tamén tiña Le Corbusier de que todas as cousas tiñen que ter unha proporción, a proporción áurea
a serie de Fibonacci, etc., é calórico, con esa definición que antes decía, que pues, chega a definir tan ben a capeliña de San Miguel. No libro falanse moitas máis cousas, non? Eu entendín moi ben toda a vida de San Rosendo na parte final do libro, entendín tamén parcialmente, penso, toda a relación dese paralelo máxico que vai seguindo a línea entre a capeliña de San Miguel, a peneda que está detrás, o Monte do Couso, etc., hasta o Castro de Santa Ana ali en Piñeira de Arcos, e a relación que esas líneas el ten coas ley lines do século XIX inglesas, non? Que a mí me causaron algún trastorno nun momento cando estábamos facendo un informe da Cidade da Cultura de Eisman en Santiago, e que el utilizaba na súa memoria esas ley lines para definir a estrutura do edificio, e xustamente onde se iban cruzando as líneas el puña a estrutura, e iso levaba a facer unha estrutura bastante absurda que gracias a Dios logo Perea retomou e fixo de outra maneira. Bueno, simplemente agradecerlle a Xosé Benito e tamén a Cristal por darnos, aparte dun contido tan chulo do libro, un obxecto tan fermoso e tan ben diseñado gráficamente que fai que sea moi fácil de ler e que se entenda moi ben todo e que se desenvolva perfectamente ao longo das páxinas do libro. Moitas grazas. Bueno, boas tardes. Moitas gracias a Paola e ao Foro La Región por incluirme neste elenco especial que teñen eles de xente que ven a falar de moitísimas cousas, de xente moi importante que eles consideran por a divulgación e a publicidade que me deu La Región a este libro, como decía Paola, este libro doméstico montado entre a miña filla e eu como autor e ela como diseñadora e tamén como autoedición, xa que nós somos os propios editores deste libro. E gracias a Manolo Seoane, porque evidentemente a presencia deste gran home limiao, de pro, estamos aí da cabalo, nos separa o Monte do San Cibrao da bola, que é o que falarei eu agora, pois a presencia de Manolo evidentemente me prestixia a min e prestixia a obra que vimos xuxe aquí a presentar. Por suposto, moitísimas gracias ao Liceo, a Xavier Casares, a directiva que está aquí, por acollerme tan amablemente e darme acubillo nesta sala tan bonita e tan entrañable para Ourense como é a Sala Nobre do Liceo, e poder presentar esta obriña que ao fin e ao cabo non deixa de ser un pequeno libro e un pequeno estudio sobre unha diminuta capela dunha vila ourensán que se chama Celanova. O libro é un libro de 170 páxinas con 38 fotos, das cuales 10 agradezco moito a algúns fotógrafos profesionais, caso de Mani, que anda ahora de pé por aí paseando, que me dera as fotos, e tamén unha serie de ilustracións e de planos que son de confección propia, feitas por min. Que duda cabe de que hai bastante traballo detrás de todo este libro, porque como podedes ver, hai unha serie de planos, de ilustracións, de maquetas que fomos facendo Cristal e eu, que nos levou o noso traballo. Por suposto, a miña filla Cristal, se non fora por ela, non existiría este libro. Ela é a maquetista, diseñadora, e a que lle deu este aspecto tan bonito, tan impresionante a este libro, e se non fora por ela e porque se lo pidió su padre, pois non teríamos este libro. E tamén aparece por aquí a miña muller Chelo, porque me leva aguantado moitísimos anos a esta cabeciña que a veces non para de cavilar cousas, porque, ao fin e ao cabo é un enxeñeiro de montes, agora metido a estudioso da arte, da historia e destes fenómenos extraños.
A capela, o libro empezo explicando por que me meto eu nesta obra. En primeiro lugar me meto porque somos dun lugar que se chama Celanova, dun mundo que se chama Celanova. Os de Celanova somos chauvinistas, bueno, supoño que os de Xinzo tamén o serán, pero nós estamos moi orgullosos do que temos, sempre alardeamos do noso patrimonio, dos nosos poetas, dos nosos escritores, polo tanto é algo que me chama e que me leva a decirlle a xente que bonita é Celanova e que cousas tan bonitas ten. Por qué? Porque se me deu por estudiar a geometría da capela e meterme nas tripas, nas entrañas da capela para ver se podíamos descubrir como o arquitecto de San Rosendo fai máis de 1000 anos levantou esta capela. Penso que modestamente dou resposta a cal é a unidade patrón de medida que utilizou o arquitecto. Estou casi convencido de que era mouro, que era islámico, e cal o módulo construtivo, o que armoniza e lle dá razón de ser a todo o edificio. Tamén falo dese extraño penedo que apareceu pegado á capela de San Miguel, alineado exactamente co monte máis alto de todo o val de Celanova. Non é normal o que acontece ali. O normal é que as iglesias estén todas orientadas ca ábsida hacia o leste. Polo tanto, se están orientadas hacia o leste, durante o equinoccio de primavera e o equinoccio de outono, o sol evidentemente entra de frente, porque o sol está a 90 grados leste neses momentos, e polo tanto atravesa as ventás, as xanelas das iglesias. Pero non, aquí hai algo máis. Hai algo máis que é que o sol sale por o pico da montaña máis alta do val nese xusto momento en que antiguamente empezaba o ano, que era o 21 de marzo, e atravesa a capela por dúas ventaniñas e por un burato que non ten máis de 10 centímetros de ancho. Iso é o máis sorprendente. Falo de San Rosendo, como decía Manolo, porque San Rosendo é a razón de ser de Celanova. Nós estamos ali porque el decidiu instalarse ali e fundar ese gran mosteiro. E por último, pois, significar que eu, evidentemente, non son un experto en historia, en arte, pero sí son unha persona curiosa que me gusta afondar nestas cousas do meu pueblo, da miña xente, dos meus antepasados, e por eso falo pois de todo isto. Un traballo de hai 30 anos, como lle dicía antes a unha compañera de la región, non é que eu levo 30 anos estudiando, evidentemente isto, non, para nada. Eu topei con isto, con este fenómeno da luz, e que topeime ca capela e co gran misterio da capela e da luz hai 30 anos, eso sí. E pouco a pouco fun avanzando no estudio, me chamou moito a atención o que acontecía ali, e fun avanzando no estudio ao longo dos últimos 30 anos, aos pouquiños. Que aconteceu? Pois que me xubilei hai 2 anos e decidín que todas os apuntes, as carpetas, un montón de cousas que teño na miña casa amoreadas e arquivadas, pois sacalas, desempoeiralas e facer un libriño con elas. Eso foi o que fixe. O libro estrutúrase nunha primeira parte que é a opinión dos ilustrados. Toda a xente que pasou ao longo dos séculos por ali queda maravillada, fascinada por esta capeliño diminuta igrexa. Posiblemente non só por a arte moura, mozárabe, musulmá, que aparece ali no Alfid, sino, eu penso que sobre todo por a diminuta que é, porque mide pouco máis de 8 metros, nada máis. Eu creo que eso foi unha cousa que chamou a atención. Tanto chamou a atención que o biógrafo do santo, o monxe Ordoño, en 1181, é dicir, apenas 200 anos despois de rematada a capela, xa dice que este pequeno templo a San Miguel suscita la admiración de todos cuantos lo contemplan. Quédanse abobados, anonadada a xente que pasa por ali. O cual non extraña que agora o 12 de abril, o día 12, se van a cumplir 102 anos da declaración da capela como un monumento nacional.
o 12 de abril de 1923. Todo o mundo, a Pardo Bazán pasa por ali e dice: que sorpresa tan grande de encontrar, que maravilla de obra musulmana, chámalle musulmana. Porque nada é comparable en obra hispana daquel tempo a este edificio. Apenas 8 metros, donde se resume dun xeito magistral todos os coñecementos da época. As igrexas non estamos falando dunha capela cualquera, con unha simple nave e un ábside pequeno, sinxelo. Aquí, nos 3 corpos da iglesia, está toda a arte refundida. Hai unha variedade impresionante de estilos, de xogos arquitectónicos, de cúpulas, de abovedamentos, que chamaron moitísima atención de toda a xente que pasou por ali, pese a ser, como digo, tan pequena. A arte mozárabe. Ahora parece ser que, bueno, está criticado o nome de arte mozárabe. Ahora se fala de arte de difusión, de arte de fronteira, de arte de repoblación, pero bueno, o mozárabe foi un termo que acuñou o prestixioso historiador don Manuel Gómez Moreno a principios do século pasado, ao entender que moitos edificios daquel tempo foran construídos por mozárabes que viñan da Córdoba árabe fuxindo dos musulmáns e dunha persecución concreta que hubo naqueles tempos hacia a España cristiana e se dedicaron a construir. Evidentemente non todos os edificios foron construídos por mozárabes. En concreto, este parece que non foi construído por mozárabes. Esta arte ten unha serie de características. Como digo, eu non son un experto, pero fun seguindo fielmente e leendo moito de todo o que se leva publicado por os especialistas que falan de esta capeliña, grosos muros de perpiaños, aspecto exterior macizo, espacios interiores sin penumbra, cubertas moi variadas, cabeceiras planas, a ábside, decoración prácticamente escasa por fora, moi pequeniña. Bueno, todas as características cos que os especialistas definen esta arte de repoblación, de fusión mozárabe, encaixa exactamente ca nosa capeliña de San Miguel. Construída nunhos territorios que se iban ganando pouco a pouco os árabes, os musulmanes. E falo tamén da influencia de outros estilos que chama moitísima atención. Evidentemente, estas construcións e estes novos estilos que van xurdindo beben de estilos pasados, de obras anteriores, e entonces a mí me chamou moito a atención ir estudiando o que había antes, o que temos por aquí cerca, e de como vai coincidindo moitas das cousas, vai tomando influencias e aspectos moi parecidos a outras iglesias. Por exemplo, Santa Comba de Bande. Estas son, vedes aí, iglesias cruciformes, o mausoleo de Rávena, romano, San Frutuoso de Montelios en Braga, Santa Comba de Bande, tamén visigodo. Se a estas igrexiñas lle sacamos as naves laterais, as sacristías, temos unha planta moi parecida a San Miguel. E eu digo, como non lembrar San Miguel de Celanova cando nos achegamos ao valo que pecha o humilde recinto de Santa Comba de Bande, que está aquí, esta igrexa nosa, a igrexa máis bella, en pé máis bella de Galicia, soerguida nun altiño a carón do río Limia, cos picos dos Xurés recortándose no horizonte. Vela aí o cubo do cruceiro, alzándose no centro co seu telladiño a 4 augas, o brazo norte do transepto incrustado cunha cuberta a dúas augas, incluso esa portiña lateral tan evocadora. Todo nos lembra, facendo unha abstracción evidentemente, porque a xeometría non é a mesma, pero sí moi parecida, a San Miguel. E o mismo nos pasa con San Frutuoso de Montelios. San Frutuoso de Montelios está en Braga, é donde residía o San Martiño Galego, o evangelizador dos suevos, e donde estaba soterrado o bispo de Braga, San Frutuoso. Todos dicen que a igrexiña de San Frutuoso é unha herdeira do mausoleo romano de Gala Placidia, en Rávena, porque é similar, como vedes aí.
Bueno, pois as cúpulas, o abovedamento de San Frutuoso de Montelios é moi parecido ao abovedamento de San Miguel de Celanova. Máis influencias, por suposto, non podemos olvidar a arquitectura asturiana, a arquitectura prerrománica do século anterior, do século VIII, durante o reinado de Ramiro I, a arte ramirense. Aquí tendes Santa Cristina de Lena, que unha das cousas, a parte das cubertas e destas naves con dúas cubertas moi parecidas a San Miguel, aparecen os contrafortes, uns contrafortes que uns dicen que non eran necesarios e outros que sí, para reforzar a capela e o abovedamento total que a capela, e aparecen os contrafortes de Celanova, son exactamente iguales aos dos prerrománico asturiano, como por exemplo de Santa Cristina de Lena. Finalmente, pois, lóxicamente o arte andalusí, o arte mouro, musulmán, non? A influencia innegable do arte que chega de Al-Ándalus, a gran potencia de Abderramán III do Califato de Córdoba, porque este estilo hai unha cousa que o caracteriza por encima de todo, que por que vemos cando nos achegamos á Alhambra? Quen vai a presumir, antes de entrar no Pazo dos Nazarís, que naquele edificio sobrio, discreto, angular, macizote, de formas cúbicas e líneas retas, se esconde dentro tal alarde arquitectónico? A verdade é que non nos imaginamos, cando vamos a Granada, que dentro podemos atoparnos con eso. Bueno, pois aquí en San Miguel, a unha escala super diminuta, pasa unha cousa moi parecida, en esos poucos metros cuadrados. Quen vai esperar que dentro desa capeliña vamos a ter 3 corpos diferentes, cada un ca súa xeometría absolutamente diferente, unha nave, un cruceiro e unha ábsida, a nave cuberta cunha bóveda de cañón, o cruceiro cuberto cunha bóveda de arista, a ábsida cuberta cunha bóveda octogonal de cascos. É algo espectacular que nesa miniatura nos atopemos con esa maravilla. E a xente, hai algo especial aí dentro. A mí mo ten dito moita xente. Cando entra na capela de San Miguel, se pecha ali e queda no cruceiro mirando para arriba e vendo esa penumbra que rodea a ese interior, medio en sombra, medio en luz. Hai algo que se sinte como moi fondo. E por último, a capela sempre se tuvo por o oratorio de San Rosendo. E máis, dicen que seguramente a capela se conserva tamén porque os monxes de Celanova durante 1000 anos a cuidaron moitísimo, a mimaron, porque era a capela do fundador, era a capela de San Rosendo. Por lo tanto, se preocuparon moito de que non se deteriorara e que non se perdera. E de feito, chegou intacta a nós. Como decía outro día en Celanova, temos algunhas ervas no tellado que temos que limpar e intentar que patrimonio bote unha mão para arreglala, pero a capela está intacta. Como o primeiro día non se lle fixo ningunha remodelación, nin se lle tocou para nada. Por qué? Porque lle tiñan un tremendo respeto. Sin embargo, a opinión actual, e a miña tamén, é que non era o oratorio de San Rosendo. Eu estou convencido de que era o mausoleo do conde Froila, do irmão de San Rosendo, que o ano 936 firma un documento que a súa muller Sarracina e lle entrega as terras que lle pide San Rosendo para facer o mosteiro de Celanova. E é a súa capela funeraria. É a capela funeraria do propietario, do señor das terras, un señor todopoderoso naquele tempo, que era o conde Froila Guterres. E está enterrado ali, soterrado ali, seguramente. Esta é a opinión de Rodríguez Colmenero, presidente do noso grupo, de Manolo e a min, sobre todo por a placa que ten a entrada da capela, que é unha placa original da época. O profesor Colmenero entende que dice, a vista da inscripción, dice: é aquí cando a nosa interpretación aporta un valor decisivo, xa que según a esa placa sería o mesmo conde Froila, o Froilán, quen
estaría afirmando que este oratorio non é outra cousa máis que o seu mausoleo e que, por tanto, o seu corpo se atopa enterrado ali. Non é raro para nada de que isto fora unha capela funeraria. Moitas das que vimos antes, dos estilos e os antecedentes que eu expoño no libro, son capelas funerarias. O mausoleo de Gala Placidia, a igresiña de San Frutuoso de Montelios, para coller os restos do bispo Berciano que roubou o Gemírez e os levou para Santiago. Santa Comba de Bande repousaron os restos de San Trocado. Peñalba, que se ten por a irmá Semelga, irmá maior de Celanova, esa iglesia preciosísima mozárabe tamén de repoblación do Val do Silencio no Bierzo, se fixo para coller os restos do bispo de Astorga, San Senadio. Bueno, esta é unha a parte, digamos, do libro preliminar da que eu falo, para explicar un pouco pois cuáles son os antecedentes, e fago unha visita virtual á iglesia. Co texto pois vou acompañando os visitantes, a xente que vai lendo ao lector, para que faga unha visita e se dé idea do que é a capeliña de San Miguel e, sobre todo, para animala despois a que nos faga unha visita, ¿no? Si podemos pinchar ahí para que se vea lo que está mostrando. Ahí. Aquí. Sí. Ya se ve. Se ve, sí. No se ve. No se ve. Sí, vale. Despois, outra parte, esta non aparece, pero vai dar aquí. Outra parte do libro é a xeometría. Se ve. Ya abrió. Está. Ahí. Dije ahí, a ver. Mira, ves. Que quería explicar. Perdona, quería explicar un poquinho o que é a xeometría, os estudios que fixen da xeometría, pero parece que non. A ver ahí. Desde el principio pongo aquí. Ahí. ¿Sí? Ahora sí. Sí. Aí se ve, sí. Bueno, non sei se vedes aí un cuadrado con unha diagonal. Despois de dar de moitas voltas ao tema da xeometría, de como se pudo facer a capela de San Miguel, pois de repente un día me din conta, e penso, bueno, modestamente dentro dos meus conhecimentos, pero eu penso que a capela de San Miguel, o arquitecto, parteu dun cadrado de 3 pés árabes de lado, de 32 centímetros aproximadamente, 31,92, e da diagonal, e a partir deso, da raíz de 2, que é a diagonal dun cadrado, se desenvolve a capela, a xeometría completa da capela de San Miguel. A cabeceira, a ábside, utiliza o que se chama a proporción prateada, hai a proporción dourada, o número de ouro ou o número divino, que explicarei despois o que é, pero hai tamén o que se chama proporción prateada, que utiliza a diagonal dun cadrado. Vale. A ábsida da capela, que é esta é a xeometría da ábsida da capela, é un cadrado de 3x3 máis a diagonal. Ese é o longo da ábsida. É un cadrado doble de 3 pés é o ancho da ábsida. E así sale a xeometría da capilla. Vale. Todo está en proporción. Todo está axustado a esta diagonal, a esta raíz de 2. O módulo que armoniza, que lle dá proporción, que lle dá estética, beleza a capela, é un módulo de 3 raíz de 2.
pés árabes, que é exactamente, dicen que normalmente Vitruvio, o gran arquitecto romano, decía que había que modular os edificios para que foran bonitos, para que foran estéticos, para que tuveran armonía e que todo se conxuntara perfectamente. E que, ademais, ese módulo debería de elexirse de unha parte significativa do edificio que vamos a construir. Vale, neste caso, ese módulo está basado no lugar máis sagrado do edificio, no lugar máis importante do edificio, que é a ábsida. O módulo da capilla, que modula todo e que lle dá a razón de ser o edificio, é o diámetro da ábsida, do círculo da ábsida da capilla. E a partir de aí se desenvolve todo. Esa diagonal de 3 raíz de 2, se lle sumamos 3 pés, temos o ancho de ábsida, se lle sumamos 2 pés, temos o ancho da nave, se lle sumamos outros 3 pés, temos o ancho do cruceiro. Co cual, isto é unha representación modular de como o arquitecto de San Rosendo hai 1000 anos fixo o diseño. Por que? Porque traballar con números, con matemáticas, é moi difícil, non é nada fácil. É dicir, traballar con fraccións, traballar con decimales é moi difícil. E xa non digamos con numeración romana, que era o que utilizaban naquela época. É prácticamente imposible. Entonces, a numeración india que trouxeron os árabes a Al-Ándalus, a Europa, a través de Al-Ándalus, chegaría máis de 100 anos despois. Por lo tanto, é moi difícil facer medidas con esa numeración. Que era o máis fácil? Coller unha medida, unha figura xeométrica e reproducila. Reproducila como? Duplicándoa, triplicándoa ou sumándolle unha serie de medidas claves, básicas. Que fixo o arquitecto de San Rosendo? Estableceu este módulo e sumoulle unha serie de pés, medios pés ou pés completos. E así aparece isto. Se lle sumamos 3 pés, temos o ancho da ábsida, se lle sumamos 5 pés, temos o ancho da nave, se lle sumamos 5 pés, temos o ancho do cruceiro. Vale. E aquí temos outra, como se distribuye estas proporcións, e hai aquí unha planta que me gusta moito, esta do método da trama ortogonal, como vemos que encaixa perfectamente, todas as medidas da capela se axustan exactamente a esta trama ortogonal que está formada por cuadradiños de un pé árabe de 32 centímetros e a unhos rombos, que o rombo é a diagonal, que é a raíz de 2 pés árabes. A partir de aí, se vedes creo que podo poñer un punteiro aquí, sí? Se vedes aquí, 3 rombos é a 3 raíz de 2, este é o que modula toda a capela. Se lle sumamos 1,5, 1,5, 3, temos o ancho da ábsida, 3 raíz de 2 máis 3 pés, o longo son 6 pés, o módulo máis 8 pés é o ancho do cruceiro, o módulo máis 5 pés é o ancho da nave. Bueno, e así se reproduce todo de unha forma moi sencilla, co cual o maestro de obras, o capataz de obras, con unha vara que tuvera a medida de 135,4 centímetros, que é o que mide o módulo, reproduce exactamente, fai o replanteo do edificio. Isto me chamou moitísimo a atención, porque prácticamente o erro é insignificante axustado a estas medidas, pero me chamou moito a atención de que, ademais, e tal como dice o profesor Vázquez Rozas, un profesor de Historia do Arte que fai 20 anos estudiou a xeometría da capela, que el, por suposto, tamén defende a aplicación do pé árabe de 32 centímetros. Efectivamente, se na planta se utilizou a razón prateada basada na raíz de 2, na diagonal, no alzado da capilla utilízase o número divino, a razón áurea, basada nun cadrado que ten de lado 2 módulos, e a partir de aquí sacamos prácticamente toda a xeometría da capilla. Aquí vemos o cadrado de 2 módulos que é o alto da nave. Se facemos a diagonal e sacamos o rectángulo áureo, pois achamos a altura dos módulos.
a altura do tellado é exactamente a prolongación do cadrado áureo. Bueno, vedes que aquí sale prácticamente toda a xeometría da capilla, e me olvidei de poñer unha cousa no libro, que é que a altura dos modillós, esta altura dos modillós, que é o rectángulo, ao lado maior do rectángulo áureo, é exactamente a mitade da longitude total da capela, co cual se axustan a planta e o alzado. E, bueno, e a miña sorpresa mayúscula foi cando me poño a medir o arco triunfal do alfiz mouro musulmán da ábsida, que dá entrada á ábsida da capela, e resulta que me encontro con que no módulo, na moldura que fai o alfiz cordobés dentro da capilla de San Miguel, está clavado de diante de todos para que o vexa todo o mundo. Por eso me chamou moitísima atención e casi me fixo gracia, non? De que o arquitecto non lo puxera de diante das narices, que a altura do alfiz é exactamente o módulo de construción da capilla. E o ancho do alfiz é a diagonal dun cadrado que ten precisamente de lado este módulo, que é, pois, 191 centímetros. Si isto é o módulo, e o módulo é 3 raíz de 2, máis raíz de 2, temos unha longitude de 6 pés. É complicado, o que queira, que lle bote un vistazo con tranquilidade ao que lle guste estas cousas. Pero o que sí está claro é que estamos nun método que armoniza, que dá razón ás proporcións de todo este edificio feito polo vello arquitecto de San Rosendo, que non sabemos quen é, non nos consta, pero que eu penso que fixe un traballo realmente excepcional. Bueno, vamos a seguir. Despois de ver a xeometría, anda aquí en presentación. ¿Se ve? Sí. Bien. Sí, vale. Bueno, e aparte desta visita virtual que facemos a capela, pois evidentemente falo do sol dos equinocios, de cando apareceu este penedo tan extraño, porque o estudio meu da capela de San Miguel, por que me intereso eu por isto? Pois me intereso porque alá polo ano 89, sendo director xeral de Cultura, un celanovés, Montero Vaz, decide a Consellería de Cultura remodelar e ordenar un pouquiño o entorno da capilla de San Miguel. E nos quedamos pasmados cando de repente aparece este penedo inmenso, un penedo grandísimo, ao lado da capilla, pegado á capilla. Coño, que pinta este penedo aquí? E aínda por riba o penedo, pois ten marcas, hai unha pía triangular como para recoller uns líquidos, algo, e tiña por riba este merendeiro, un merendeiro que polo visto lle puxeron por riba os padres escolapios. Cando se instalaron en Celanova en 1869 non sabíamos de que había este penedo. Bueno, pois eu me puxen a examinar isto, falei con Colmenero, con algunha xente, e efectivamente me dixe, ese penedo ten toda a pinta de ser un lugar sagrado moi antigo. Panoias, un santuario romano, donde se adoraba Xúpiter, Apolo, a quen fora, ou quizás anterior. Bueno, total que observando todo isto, como limparon toda a contorna, de repente vin que xusto enfrente estaba o Monte Calvo, donde se xuntan os concellos de Reirí de Veiga, Allariz, a Merca, a Bola, Berea, se xuntan ali arriba. Me chamou moitísima atención de que xusto o eixe da capela apuntaba a montaña máis alta do val. Bueno, pois, que ocorreu? Pois que fun a comprobalo, un
un 21 de marzo de hai moitos anos, ali metido na capela, como digo eu, foi unha experiencia casi mística. Esta é unha foto, un cuadro dos pitagóricos adorando o sol, dun ruso. Bueno, pois, como digo, foi unha experiencia casi mística estar ali dentro para ver se o sol entraba ou non entraba na capela, e efectivamente. A capela está no mismo paralelo terrestre que pasa polo alto da montaña máis alta de Celanova. Nesa montaña fixemos un miradoiro nos anos 90, e arriba no pico da montaña fixemos un mirador moi bonito, porque a vista que hai desde ali é espectacular, e apareceu un penedo enorme xusto no pico. Será un menir? Pois non sei, os técnicos e os entendidos de momento non se pronunciaron sobre isto, pero bueno, a min si me ten unha pinta bastante extraña de que esta pedra de 2,5 metros de altura se atope ali. E ademais de atoparse esta pedra, pois está a ermida do San Cibrao, que ten unha ventanilla, que ten unha ventana prerrománica, unha ventana pequeniña dunha igrexa anterior. Bueno, total, que con todo isto, mezclando todo e mergullando todo, está claro de que, digo eu no libro, eu creo que estamos en lugares onde se rende culto á memoria, lugares onde se acumulan os depósitos da memoria como estratos sedimentarios, uns por riba dos outros, ao longo dos séculos, pero sen chegar a destruírse. Os vellos e esquecidos rituais indígenas, que non sabemos como eran, a esmerada liturxia dos romanos, que sí sabemos como era, as fermosas e enigmáticas mouras das fontes e dos penedos, as nosas respetadas vírgenes. Que se conservara todo isto, que se conservara este penedo a carón da capela de San Miguel, é realmente sorprendente. E a min digo no libro que me parece que hai unha explicación moi sinxela. Este lugar tiña unha carga simbólica tan poderosa que sobreviviu durante milenios. Ninguén destruiu o menir que está na cima da montaña, nin ninguén destruiu o penedo, e mirade que fixo falta pedra para levantar o mosteiro de Celanova, e chegaron intactos hasta nós, porque eran lugares da memoria, porque había un culto que se ven dos antepasados que se vai asimilando pouco a pouco. Por sustitución, se vai sustituindo, pero se vai asimilando. Entón, que ocorre? Os de Celanova, a xente da Bola, que sube ali ao alto da ermida do San Cibrao durante a festa do 26 de agosto, xa non é o mesmo culto, non son as mesmas liturxias, non son as mesmas costumes, non son os mesmos ritos, pero, sin embargo, seguimos rendindo culto, seguimos indo ali, ao lugar onde se forxou o mito, desde hai, posiblemente, miles de anos. E, ademais de todo eso, está a capeliña de San Cibrao. Quen era San Cibrao? O San Cibrao era un bispo meigo, era un bruxo que estudiou as artes demoníacas, que estudiou os deuses romanos maléficos e infernais, e que despois se cristianizou e utilizou toda esa sabiduría que el sabía das forzas da maxia negra, a máis negra e a máis oculta, para loitar contra o demo. E ele é o autor do Ciprianillo, o libro dos tesouros. E digo eu no libro, Cibrán é o mago, o que sabe os camiños que levan os tesouros que se agochan en Galicia. El pelexa tamén, como San Miguel, contra o demo, contra o seu antigo aliado, representado moitas veces como unha serpe ou un dragón. O que pasa é que, en vez de espada, que utiliza San Miguel, San Cibrán emprega os seus profundos coñecementos sobre o ente infernal que pretende combatir. Estamos, polo tanto, nun lugar entre o val e a montaña. Estamos na capela do Arcanxo San Miguel e do bispo meigo San Cibrán. Estamos nun cementerio, porque o entorno da capela de San Miguel era o cementerio dos monxes,
está protegido polo arcanxo que é o gran protector, San Miguel, protector de reis, de bispos e de papas. E temos do outro lado conectado ca capela de San Miguel a través dunha línea de luz que é a luz do equinoccio, a luz do sol. Estamos conectados con Olimpo, ca montaña máis alta do Val, porque ali mora a divinidade, porque ali vai a salir o sol, e ali vamos a adorar o astro que gracias a él sobrevivimos e estamos todos sobre o planeta. Hai unha conexión preciosa, que cada un que entenda como queira, entre a capela de San Miguel, o cementerio donde están as ánimas que protexe o arcanxo, e a morada celestial donde sale o sol a través de un camiño de luz, de un camiño solar. As ánimas se encamiñan hacia lá, acompañadas por San Miguel, que é o arcanxo xusticeiro, o que leva a balanza e o que vai acompañar as almas hasta esas moradas celestiales. E entón eu recollo no libro unha frase que dice: contan que na sagrada e máxica terra de Bretaña, a materia de Bretaña de Álvaro Cunqueiro, foi o arcanxo San Miguel que embaixou de Karnak para explicarlle a aquelas xentes como debían dispor as enormes pedras do famoso alineamento. E tamén se sabe que o lugar máis importante de peregrinación da bella Britania, Inglaterra, foi o outeiro inglés de Glastonbury, o Glastonbury Tor ou Holy Thor, a cuiña sagrada do Escalambrón, onde contan foron soterrados o rei Arturo e a súa amada Xinebra, perdición de Lancelot, e que era ademais o lugar onde Xosé de Arimatea deixou o Santo Grial que trouxe de Terra Santa, un lugar onde, e xa nada nos extraña, está San Miguel. Pois conta a lenda que foi San Patricio, o patrón de Irlanda, que mandou construir ali enriba a abadía que sustituiu a capela do Anacoreta que vivía na cima do outeiro de Glastonbury, e que esa iglesia abacial, a iglesia máis bella de Inglaterra, foi dedicada a San Miguel porque ali se congregaban os vellos druidas para convocar os espíritus dos mortos dunhas ánimas que se xuntaban naquela morada antes de partir. Bueno, pois para mí está clarísimo. Isto é exactamente o que pasa en Celanova, o que pasa na capilla de San Miguel e na súa relación con Monte do San Cibrao. Estudio un alineamento, se dá unha cousa moi curiosa, que hai 8 iglesias alineadas a ese paralelo, con unhas distancias, a verdade que moi pequenas, chama moito a atención, dinlle voltas á cabeza e decidín facer un cálculo probabilístico e estadístico en base a unha fórmula de combinatoria, a ver que probabilidade había de que neste territorio, en un paralelo tan especial como este paralelo da San Miguel ao alto do San Cibrao, que esas 7 outras iglesias puderan estar alineadas aí. Si era unha cuestión de azar ou se había unha intencionalidade de que estas iglesias de verdade estuveran aí, moitas delas moi antiguas, con restos prerrománicos e románicos, estuveran aí porque as colocaron a propósito nese paralelo. E non vou dicir o que para que leades o libro, o resultado do estudio. E por último, bueno, pois falo no libro evidentemente de San Rosendo, non? Por qué? Pois porque da súa figura poderosa parte todo canto traballo, todo canto neste traballo se relata, porque nel está a xénese de todos cantos asuntos decidín estudiar desde que me deu o sol na cara aquel día aquel amencer de hai 30 e pico anos. Tamén porque o noso santo foi unha das figuras máis senlleiras do reino de Galicia, dunha época que foi un momento crucial no devir da historia do reino de Galicia, pois en pouco tempo a nosa terra chegará a ser un referente cultural entre todas as nacións e reinos cristiáns de Europa. E non o digo por chauvinismo, porque foi verdade. E tamén porque inda que non fora o arquitecto ni tampouco o promotor da capela, si é o protagonista desta historia como fundador de Celanova. E conto, pois, esa lenda tan bonita de San Rosendo, de cando estaba en Cabeiro, posiblemente de prior, pero que si xa era bispo de Mondoñedo,
non paraba de chover, facía un tempo horroroso, alá no norte, no Eume, nas fragas do Eume, imaginadevos, se use ese parque natural das fragas do Eume, o que sería fai 1000 anos, non? Salvaxe total, a naturaleza máis virxen que se poida imaginar. Non paraba de chover, e San Rosendo debeu de proferir algo así, asomarse á ventana, il que era de Santo Tirso, de Portugal, das ribeiras do río Ave, con un clima espectacular, ali nunca hai xeadas, é todo verdor e frescura naquelas veigas lusitanas. Debeu de proferir algo así como manda carallo, que maneira de chover, digo eu no libro, non? Claro, enseguida se debeu de humillarse, axonllarse, pedir perdón a Deus por haber dito semellante barbaridade, xa que Deus é quen decide o tempo que fai ao seu antollo, e todas as forzas do clima e do ceo dependen, por suposto, del. E o monxe, se debe de ter algunha virtude, son a de humildade e obediencia. Axonllouse, cabreouse, tirou o anel de bispo pola xanela ao río Eume e dixo: si algún día me ven de volta, sentireime perdoado, Señor. Bueno, o cociñeiro de Cabeiro, si uxe o río Eume é dos millores ríos de reo, de pesca do reo de España, imaginadevos os reos que habería hai 1000 anos, debíanse de fartar de comer reos, de facer empanadas de reos. Apareceu anel, abrindo o cociñeiro de Cabeiro, de San Xoán de Cabeiro, abrindo un dos reos, apareceu anel, foron a ver ao bispo de Mondoñedo, ao prior Rudesindo Guterres, acaba de aparecer o seu anel na tripa dun reo. Naquel momento sentiuse perdoado e decidiu, como pola gloria do Señor, pola benevolencia do Señor, decidiu facerlle un mosteiro dedicado a San Salvador, nas terras do seu irmão Froila. E dice a lenda que foi Deus quen lle dixo onde tiña que facer o seu mosteiro, nas terras de Vilar, que eran propiedade do seu irmão, un señor moi poderoso, que era o conde Froila. Polo tanto, os historiadores, os que saben destas cousas, dicen que a decisión de fundar Celanova foi designio divino do Supremo Facedor. Falo tamén de un altercado que tuvo terrorífico co bispo de Compostela. A sede estaba en Iria Flavia, non estaba en Santiago, Sisnando II, que era un gran señor do norte, de Sobrado dos Monxes, da familia de Sobrado dos Monxes. Teñen un enfrentamento moi grande porque o Sisnando II, fora deposto por Sancho o Gordo, por Sancho I, entregoulle o bispado metropolitano apostólico a San Rosendo, inda que San Rosendo parece ser que non o quería. Hubo aí un altercado e hubo unha amenaza. Sisnando II dicen que unha noite de Nadal entrou na habitación de San Rosendo, sacou a espada e amenazouno. E San Rosendo proferiu a famosa frase: a quen a ferro ameaza, a ferro morre. Un ano despois, Sisnando II, con 50 anos, é abatido por os vikingos que acababan de entrar nas torres de Catoira, entraron polo río Ulla, e houve unha famosa batalla donde o bispo Sisnando, que se enfrentou con todo o valor, con todo o coraxe ás tropas normandas de máis de 100 trácars vikingos, dicen, que entraron pola ría de Arousa, polo Ulla, morreu dun flechazo, caeu do cabalo e acabaron con ele e o remataron a hachazos os vikingos. E finalmente, pois, acabo o libro con San Rosendo, evidentemente. San Rosendo, no seu testamento, a min isto o digo porque me gusta moito, no testamento de San Rosendo do 17 de xaneiro de 977, para a tranquilidade dos monxes de Celanova, o seu abade, xa non monxe raso, xa era abade, relata como, ca xenerosa axuda da súa nai, a condesa Hilduaria, prácticamente cofundadora, construín o mosteiro de San Salvador no lugar que decidín chamar Celanova. E como o proveín tanto por dentro como por fora con todo o preciso e necesario: viñas, árbores, pomais, rebaños, colmenas, obxetos de ouro, prata e bronce.
pero que, pasando os anos, faltándome as forzas, sabendo cambiantes que son as cousas deste mundo, e vendo que se vai chegando dun xeito incerto o fin dos meus días, conmovido e aflixido polas voces dos meus irmáns, respondo deste xeito aos seus lallos: confiade, fillos e señores, e ponde a vosa esperanza no Señor, que non vos vou deixar orfos. E San Rosendo confirma o seu compromiso: ofrezco, fago doazón e concédovos este lugar con todas as súas aldeas e granxas, con todo o que foi doado polos meus irmáns ou herdado dos meus pais, ou alcanzado da munificencia dos reis, e todo canto eu aínda poida conseguir. Todo isto o teñades e o posuídes íntegro e para sempre, os que deixaron o mundo e todas as súas obras, dos que di o apóstol Paulo: pasamos por xente que non ten nada e máis témolo todo. Esta é o último capítulo do libro, porque hai que acabar con San Rosendo, que está aquí, que me prestaron unha foto para o libro, que a verdade é que unha foto preciosa. Non sei se se ve aquí tendes o taboleiro do coro baixo de Celanova de Castro Canseco, que é unha obra preciosísima, excepcional, de principios do século XIX, 1801-1802, donde se ve a San Rosendo co seu mosteiro por detrás e sinalándonos a capeliña de San Miguel, todo orgulloso, sinalando a capela de San Miguel. A capela de San Miguel tiña un porche que se ve aquí. Vemos aquí o famoso Penedo dos antigos, dos ritos paganos, que foi cristianizado e daquela tiña un cruceiro por riba, que hoxe xa non o ten. E era un cementerio, porque estaba todo coutado, con esta portiña que ten aquí, e con flores e con cipreses, todo adornado, o cementerio dos monses. E a talla excepcional que temos sedente de San Rosendo Bispo. E nada máis, moitas gracias. Si hai alguna pregunta... Exacto, Juan. O que pasa é que confúndense, trabúcanse, porque non é San Rosendo, que din eles da Pedra, é San Torcuato, o que está ali. Das forzas telúricas, pois claro, eu evidentemente paso de largo dese tema, non? Pero aquí cito de que, bueno, as forzas telúricas, as enerxías, esas retas as líneas de luz e as sendas do dragón, bueno, eu me limito a expoñer o que hai ali, o que se ve, non? O que se ve, Juan, que se ve claramente e o fenómeno que está clarísimo. Despois cada un pode buscar as forzas ou as enerxías que
lle parezcan. E a da Pedra sí é moi curiosa, é dicir, todos os de Celanova, está Toño Piñeiro aí, sabemos o do Penedo, o da Pedra de San Rosendo, é dicir, desde sempre, os de Celanova sempre sabemos de que a lenda di que San Rosendo subiu o monte San Salvador, o monte da Casa da Neve, hoxe, que lanzou un penedo desde ali, hai 3 km de distancia aproximadamente, e que no sitio onde caeu o penedo construiu un mosteiro, que xa é ter forza, son 3 km e pico. Bueno, pois esa é a lenda, pero claro, é que todo vai xunguido. Cando eu vin este penedo, eu o digo no libro, que se me ocurriu? A lenda da pedra. Ali estaba a pedra. Construiu o mosteiro onde caiu a pedra. Claro, onde estaba a pedra, ese penedo antiquísimo, con unha pía triangular para recoller sangue ou vísceras dos animais que ali se sacrificaban, claro que sí. Sí. Bueno, una pregunta breve, tenemos un minuto más, si alguien tiene una pregunta algo más. Si no, bueno, agradecemos la presencia de Manuel, Tato y a Benito, muchas gracias por venir a presentar el libro. Éxitos, lo tenemos a la venta, sé que muchos ya lo han adquirido. Y la verdad que el título está muy bien pensado. ¿Sí? Mi hija. Bueno, muy bien pensado, la verdad. Bueno, muchísimas gracias. A vosotros.